Benvidas, benvidos a unha nova conversa máis. Estou vendo por aquí que xa hai xente facendo preguntas polo chat antes de comezar. Xa temos por aquí debaixo o César. Darvos a benvida a todas e todos a unha nova conversa do Orgullo Galego. En principio vai ser, senón a penúltima, antepenúltima que faga antes de comezar aí un parón dun mes. Como sempre digo, tedes todo subido na nosa canle de YouTube e tamén no Spotify e no iVoox en formato podcast. É certo que hai algunhas en YouTube que non están subidas ainda no Spotify e no iVoox, pero aí podedes ir escoitando todas as conversas que, ademais, xa sabedes que son moi diversas e de moitísimas temáticas. E tamén darvos as grazas por todo o apoio que hubo co contido que se fixo estes días, non, sobre todo o que xira alrededor dos ritos, tradicións e crenzas de San Xoán, porque foi, a verdade, que unha pasada. Para que vos fagades unha idea, o artigo sobre ervas de San Xoán da páxina tivo en 5 ou 6 días 16.000 visitas, que é unha barbaridade, xa o sigo eu, que aparte pon a páxina en galego, é unha barbaridade. E nas redes sociais, conxuntamente entre Facebook e Instagram, máis 1.200.000 contas nunha semana que estiveron compartindo, difundindo ou vendo todo o contido de San Xoán. Entón, nada, darvos as grazas. Posiblemente vayamos subindo todo pouquiño a pouco na web para que quede como un repositorio. Agora xa, en principio, co seguinte que comezaremos será co Día da Patria. Nada máis, hoxe vamos á conversa que temos para hoxe. Sabedes que vamos a falar aí sobre a Revolución Galega de 1846, todo o que ten a ver tamén cos mártires e Carral. Vades creo que vai ser unha conversa moi interesante, e tamén para xente que non poida estar todo directo, mañá estará subida nas nosas plataformas. Eu creo que vai ser unha conversa que vos guste, porque vais a alucinar co pouco que se coñece, sobre todo logo xa dirá César se unha impugnación ou non, pero polo menos a visión que eu no meu caso tiña sobre estes feitos,
como cambiou totalmente a miña perspectiva dende que coñecín todo este traballo. Hoxe temos connosco César Caramés, que é profesor de secundaria de Lingua e Literatura Galega, escreve tamén artigos en diferentes medios, especialmente, recomendo tamén que hai bastantes moi interesantes no portal Galiza Libre, e tamén realizou documentais históricos como de Galiza en Venezuela ou o Canteiro de Seville. E tamén recentemente sacou aí un pequeno documentario sobre a Revolución Galega de 1846 que deixarei logo polo chat. Entón, hoxe vamos a falar un pouquiño disto, dicir tamén que quen teña algunha pregunta pode ir deixando polo chat, e nada, voulle dar paso. Hola. Hola, que tal? Xa che vía por aí abaixo rindo porque, digo, non sei se isto é unha impugnación a túa investigación ao relato oficial que había ata agora, pero para min sí, non sei para ti. Sí, pretende serlo, sí. Primeiro foi na miña propia cabeza o rachar completamente o relato que eu tiña asimilado desde cativo, desde o instituto, vamos, o que nos contaron. E despois, a medida que vas escarabellando nos datos, vamos, é tremenda. A impugnación hai que compre facela neste momento porque cando se democratizaron cando se digitalizou as fontes, por exemplo, e temos acceso a elas doadamente, a perspectiva que se nos abre é radicalmente diferente a que tiñamos. A min lémbrame a cando un pouco cando hubo hai uns anos, que agora está tendo cada vez máis este boom co tema todo o que hai alrededor do Reino de Galiza. É certo que aí hubo máis xente producindo xa dentro dos anos 70, bueno, hai unha historia previa aí no século XIX de tal, pero sí que é certo que nos últimos 10 anos igual, 15, din por aí, escoitase moi baixo. Escoitadesme baixo a min? Eu aí te ben. Ben, sí, eu a ti tamén. Non sei se refire a min ou a César, comente por aí. No, pero o que dicía é que é como case unha impugnación o relato que hai oficial e sobre todo coa cuestión do reino é como que tiñamos unha idea sobre o que era o reino de Galiza moi pobre e de golpe vemos que cada ano vai saindo máis contido, máis historias, máis documentos históricos e é unha pasada, e con isto é o mesmo. Quizáis, ainda isto sí que ten un percorrido máis longo que do propio reino, non? Porque é casi comezar de cero. Case. Sí, é que realmente o que estamos facendo, tanto co que pasou na Idade Media, co que pasa no 19, é destruir o relato que se nos meteu na cabeza e, ao final, toda a investigación que se facía desde aquí tentaba, ao final, integrarse dentro do relato superior, que era a narrativa de historiografía española, que é unha historiografía nacionalista española, é dicir, que pecha, é teleolóxica, intenta justificar o existente a nación española. Entón, claro, cando empezas a fedellar un pouquiño, empezas a descubrir cousas que che rachan completamente o que che meteron aí, compre repensar todo outra vez e facelo desde nós mesmos. As veces que se tentou facer desde nós mesmos anteriormente, en moitas ocasións era sempre intentando armonizar as dúas cousas, porque ao final o peso da academia, a autoridade académica, impón moitísimo a hora de trazar cal é a túa narrativa. Entón, moitas veces contemplámoslo mesmo hoxe na academia, e o que comentabas ti da Idade Media, eu creo que é clarísimo. Tivo que ser fora da universidade, tivo que ser Anselmo López Carreira ou Paco Rodríguez os que destruíron ou esboroaron o edificio no que estaba integrada a historia de Galiza dentro do relato españolista. Entón, unha vez que se empezou a facer iso, foi cando despois comezou a chegar á academia, e hoxe temos profesores na universidade que xa falan do Reino de Galiza. Pero hai 20 anos iso era unha radicalada e unha loucura. E claro, hoxe é moi difícil rebater esa posición. Eu creo que co 19 pasa un pouco parecido. É curioso que tamén Francisco Rodríguez, o mesmo que fixo coa Idade Media, tamén no 19 xa apuntaba en varios libros, por exemplo, do Estranxeira na súa patria, en Rosalía, que o escenario era radicalmente distinto ao que se nos contara. Eu creo que é un dos cabalos de batalla que nos toca agora neste momento, sobre todo cando o privilexio do acceso ás fontes
xa non é tal privilexio porque son moito máis, están democratizadas a partir da digitalización en arquivos digitais tanto no Estado español como en calquer outro país. Entón, é moitísimo máis doado comprobar os erros. E tamén porque hai unha retroalimentación a partir das obras que se fixeron, das poucas obras que se fixeron sobre este período. Os historiadores e as historiadoras moitas veces tenden a ler as obras previas de análise sobre ese período, pero non ir directamente ás fontes. Entón, temos unha tendencia natural, eu creo que humana incluso, de ler o que se fixo antes, pero non ir directamente á fonte original. Entón, hai moitísimas citas dos libros de análise das versións anteriores deste acontecemento, por exemplo, que se citan uns a outros, pero non collen as fontes orixinais, non teñen sequera acceso moitas veces a moitísimas delas, entón repiten constantemente. O caso máis claro neste tema, por exemplo, é o libro de Barreiro, que é do 77, é que é a fonte principal, é dicir, o piar no que se asentan todas as historias que nos contan anos despois, é dicir, toda a versión que temos, que coñecemos a maioría, ben fundamentada por ese libro. E non se volveu outra vez a ese tema, a investigar outra vez esa cuestión, indo directamente ao manantial original de cales son os textos que se producen nese momento histórico. Entón, nin sequera tampouco incorporando metodoloxías novas, máis recentes, de análise de períodos históricos. Os libros de Barreiro, se o lemos hoxe en día, imos ver que, a pesar de que fai un relativo esforzo en achegarse ás tendencias históricas que estaba habendo xa daquela de renovación, en moitas ocasións é moi positivista o 19, é dicir, sí, un relato moi clásico nese sentido a nivel histórico. A min o que comentabas agora, o das fontes e tal, lémbrame, volvendo tamén ao tema do Reino de Galiza, como moitas veces vanse as fontes do século XIX. De feito, viña na cabeza un mapa que clásico, que creo que era de La Fuente, que poñía Yaliquia e por encima puxolle Reino de León, entón ese mapa logo era co que se argumentaba. Pero, sen embargo, cando vas ás fontes, os textos de séculos anteriores, ves que o relato é radicalmente distinto, pero é certo que se foi coñendo tamén citas aí do século XIX e do século XX e que mediante iso pois comezaron a facer estudos e análises ou mesmo a rebater o comezo. Lembro tamén cando fixera aquí unha entrevista tamén con Anselmo, que logo había xente que poñía os mapas estes e tal, pero claro, cando ibas a esos mapas eran mapas do século XIX e século XX e incluso algúns feitos recentemente por internet, entón sucede un pouco mesmo, non? Pero voltando ao tema, que, bueno, nin che din casi nin as boas a entrar na conversa, pero sí que quería comezar un pouco eso, como comezou o teu interese por este tema, porque, claro, o teu traballo de divulgación é como casi comezar de cero, estar mostrando unha serie de documentos e de relatos que non coñecíamos a todo de hoxe, non? Entón, claro, ti es esas persoas, digamos, na actualidade chegou unhas fontes que na maioría non chegamos. Entón, como foi ese proceso, non, para poder coñecer todo isto, interesarse e divulgalo? Ben, comeza cando, bueno, interesaba un pouquiño porque cando descubrí unha perspectiva nova das independencias latinoamericanas, estive en Argentina, en Venezuela, e a idea que eu tiña de como foran as independencias americanas non se correspondía co que os historiadores e historiadores actuais estaban interpretando. Eu entendía como en plan película de Hollywood, tipo Braveheart ou Patriota, un pobo totalmente consciente da súa dominación e que se revela pola independencia con total claridade e tal. Mesmo a historia que aprendemos nós, española, contábanos como que había un dentro fora, como que os latinoamericanos eran dentro do imperio, entre aspas, español, pero que ao mesmo tempo eran como outra cousa. Entón, case se justificaba que a súa independencia. Claro, cando ves que iso non foi exactamente así, senón un fenómeno acumulativo de distintas capas, e que compre estendelo no tempo, segundo vai sucedendo, que non hai unha idea clara desde o principio. E cando vinculas a invasión napoleónica e a afirmación das xuntas dos virreinatos, como aquí a xunta de Galiza, a xunta do Reino de Galiza, perante a ausencia do rei, a perspectiva que se che abre é moi diferente. E non é un proceso de claridade absoluta, senón que é unha cousa moito máis gradual, de toma de conciencia moito máis
moito máis lenta, provocada polo propio entorno. Iso por un lado. Por outro lado, tamén me sorprendía que a Primavera dos Povos do 1848, que enchera a Europa de revolucións, é que tiña unha das súas causas nas malas colleitas que empezan a partir de 1845, que aquí non tivese ningún efecto. No libro de Barreiro é curiosísimo que ele intenta desvinculalo desa baja revolucionaria que poderíamos encadrar como preludio á Revolución de María da Fonte portuguesa, porque di que a nosa non é unha revolución popular, senón que é unha cousa é un levantamento de intelectuais así un pouco motivados, aproveitando un pronunciamento e tal. Entón, parecíame raro que non houvese unha relación entre esos dous fenómenos. E xa, para mí, o que foi a pinga definitiva de todo iso é cando Xosé Casal, que é un médico daqui de Moraña, que controla moitísimo de historia de Moraña, antes dirixía unha revista que se chamaba A Taboada, é o responsable de digitalizar o Bólido, que é o periódico que as sociedades agrarias publicaban aquí na nosa comarca. Comentou un día que o alcalde de Moraña fora represaliado por participar na revolución de abril do 46. Entón dixo, pero vamos ver, se eran un grupo minúsculo de pirados en Compostela que andaban cas súas barrenadas de intelectuais aos que ninguén lle facía caso, é un grupo de uns militares que andaban aí defendendo a reina Isabel que casase con Enrique de Borbón e tal, como isto, que parece anecdótico, puido ter influencia en Moraña. Moraña é un sitio moi pequeno e que parece a comarca dos Hobbits, que está allea aos principais acontecementos da Terra Media. Entón, chocábame. Empecé a pescudar por aí e, claro, empezaron a sair cousas, aproveitando que temos moitísimas ferramentas hoxe en día. Impresionante, de feito, de 10 anos para cá, a capacidade de acceso a xornais do século XIX en calquera lingua, en calquera territorio do mundo, sen moverte da casa, se sabes buscar un pouco, é alucinante. Entón, comecei lendo todo canto había escrito que atopei do 46, desde do Porto, Tetamanci, a Barreiro, tamén varios artigos que había por aí soltos e traballos. E claro, había unha cantidad de contradiccións que non me coincidían nada, e sobre todo ao coñecer o contexto e situalo aí, tampouco me coincidían. E, bueno, despois, cando empecé a topar, por exemplo, ordes de busca e captura dos revolucionarios despois da Revolución, e que eran labrejos de concellos de Lugo, que non eran intelectuais provincialistas, pois chámanche moito a atención. E cando ves as cifras da represión, ou o saqueo de Compostela, ou que hai corresponsais de xornais madrileños en Compostela dicindo que non entenden moi ben que están facendo estes tipos, porque empiezan a falar da independencia de Galicia, que se comparan con Irlanda, con Italia e con Polonia, que son os principais referentes independentistas dese momento, e que como van facer iso. Entón, xa dixo, isto non é tan así. Foi así, máis ou menos, como foi o conto. E entrando aí un poquinho en materia, non? Cal foi, digamos, cal era o contexto previo de que se deu a esta revolución de 1846 para que, digamos, para que se desenvolvese esta revolución, non? Quer dicir, cal era a situación no país nos anos anteriores, non? Ti falabas aí da peste da pataca e todo iso, o sea, en que contexto estaba o país para que se desenvolveran logo estes feitos? Barreiro, no seu libro, di que non hai causa socioeconómica. De feito, fai aí un sisudo estudo sobre os prezos do trigo para indicar que o povo non participa e que a Revolución Galega é diferente da portuguesa, por exemplo, porque aquí non hai unha participación popular por ningún motivo. Entón, poñéndonos a analizar o contexto, a ver, estamos na dictadura de Narváez, no ano 45, o provincialismo ten como principal medio de comunicación El Porvenir, que é o periódico que dirixe Faraldo, péchano, antes de, creo que en setembro. Unha das causas principal por a que o pechan é que, creo que textualmente di así, traía recordos de gloria e independencia daquel reino, entón pechanllo. Iso coincide con moitas cousas, por exemplo, a Constitución do 45, que moita xente sitúa como realmente o nacemento do que é a arquitectura ou a estrutura do Estado español, como Estado español, esa Constitución, cadra coa reforma tributaria de Monsantillán,
na que se unifican, inténtase facer do Estado español un Estado-nación europeo, entón empezanse a facer unha serie de medidas de cara a ese fin, e unha delas é a unión do sistema tributario, que é a de Monsantillán, que prexudica gravemente as nosas clases populares. Para empezar, porque son foreiros, a maioría os que teñen que pagar, ni sequera propietarios das terras, e iso afectalles moito. Se iso situamos coa peste da pataca, que é unha cousa moi controvertida, Barreiro non trata a pataca, trata na máis o trigo, mira os prezos do trigo, e así, esquece completamente a pataca. Pero ten moita... Chocábame tamén moitísimo iso, porque no 45, a gran fame irlandesa comeza no 45, arrasa a Europa Atlántica, ademais é unha das causas das revolucións posteriores da Primavera dos Povos, entón, dicían, que raro que non afectase para nada a Galiza, é dicir, a pataca era un alimento fundamental neste momento, e curiosamente, ou non nos afecta porque temos unha pataca diferente ou algo así, e tal. Entón, investigando sobre iso, é certo que desde a ditadura de Narváez e despois de Istúriz, cando é presidente, sí que se censura ou que se nega completamente que afecta a peste da pataca ao Estado, das fontes oficiais. Pero se nos poñemos en plan friki, obsesivo, compulsivo coa prensa, imos acabar atopando noticias pequenas, e hai un feixe delas, de locais, de Galiza tamén, de que perdemos toda a colleita de patacas porque están negras, non se comen, non hai maneira de tal. Entón, hai testemunho da peste da pataca afectando no Estado español, e ainda que non fose tan forte como en Irlanda, se faz cadrar iso coa reforma tributaria de Monsantillán, e se eu teño que pagar máis do que pagaba antes, e ainda por riba este ano non teño nin para comer, pois o cabreo generalizado é bastante fácil que se produza. Unha das consignas que se berran continuamente nos manifestos da Revolución do 46 é precisamente abaixo o sistema tributario, é unha das medidas que se aproban no que lle chaman na prensa madrileña a Constitución Gallega, que é o manifesto do 15 de abril, nos puntos que se van acordando como se fose unha legislación propia, é a anulación do sistema tributario. Entón, eu creo que hai unha relación moi evidente. Mesmo a prensa internacional recolle que a peste da pataca lle afecta a Galiza de xaneiro do 46, aparece na prensa inglesa, que é un dos territorios afectados, eles están vivindo moi directamente porque Irlanda está arrasada xa por iso, entón citan, non somos nós sós, por toda a Europa está pasando isto, un dos territorios que aparece somos nós. Entón, a pesar de que o goberno nese momento sí que nega, sí que hai testemunhos de que afectou. E despois temos, en La Oliva, que é o periódico regionalista do 1856, aparece un recordatorio das fames que houve no 46 por todas as vilas da costa e que provocaran mesmo motíns. Entón, se vemos o aumento do sistema dos impostos, as malas colleitas, a peste da pataca, e mesmo que temos noticias de ata motíns pola fame, é fácil ver que sí que hai causas socioeconómicas. Se o vinculamos coa descripción dos perseguidos despois da derrota da depresión, na que hai moitísima xente de clase popular, ou mesmo que as noticias que aparecen na prensa moitas veces madrileña, española, na que falan de que o pobo está axudando aos estudantes e aos militares, ou de que o pobo, desde dentro de Pontevedra, é o que toma a cidade, ou que combate en tal sitio, dámonos de conta de que sí que hai moitísima participación popular. É mesmo o libro do Barreiro é contradictorio ao final, é moi simpático iso, porque el recolle a noticia de que non cabe a xente nos cárceres, de tanta represión que hai, e hai alcaldes e xente de todos os lados do país reprimida, entón que o capitán general Villalonga, a máxima autoridade aquí, ten que ir soltando, segundo lle parecen a él, sen xuizo, segundo lle parecen a él máis ou menos culpables, porque non ten onde metelos, de tantos que hai. E despois teñen que soltar varios tamén, porque para meter os soldados que efectivamente se sabía que participaran dentro dun sitio pechalos, porque non... Entón, evidentemente, canto máis atopamos, sai por todos os lados, hai moita participación popular e hai un efecto claro da peste da pataca, ou, bueno, é bastante fácil de deducir. Ademais, se os historiadores e as historiadoras vinculan a peste da pataca á Revolución de María da Fonte como unha das causas, entre outras, tamén o sistema tributario en Portugal, que é coincidente á aplicación, é evidente que, a ver, se no Miño é pola peste da pataca, en Galicia non ten nada que ver, é que non ten sentido. É curioso que Barreiro non se decatase diso ou non intentase buscar unha explicación por esa vía.
Afondando no que nesta revolución, non? Claro, eu póñome, pois, eso, en mente, non, dunha persoa porque diga, bueno, pois eu sei, bueno, que houbo os mártires de Carral, Cacheiras, os fusilados en Carral e tal, e aí está o relato, non? Sin embargo, ti falas eso, que paralelo a todo isto, quer decir, houbo unha auténtica revolución, entón, un pouco, narranos, non os feitos completos, non iremos tocándoos pouco a pouco, pero un pouco como foi ese inicio, non? Cando foi o momento no que hubo ese estalido, no que este estupido, no que esta revolución, pois digamos que xa superou a digamos a imaxe, ou polo menos o relato histórico se traslada do que significou os mártires de Carral, non? Ben, eu primeiro quería falar un poquinho de onde sae o relato dos mártires de Carral, que é o que temos nós, porque Mm. eu creo que é o que enche todo e que nos tapa o que hai detrás. Entón, o relato dos mártires de Carral, o seu autor, ou un dos que máis o impulsa, é Manuel Murguía, contrasta o mesmo nun artigo que ten en 1856, é dicir, 10 anos despois, en Loliva, case lle recrimina aos provincialistas, aos soberanistas do momento, que moito dicían non queremos ser máis que galegos, e digo así textualmente, pero que agora calan, e sitúa como heróis a parte militar. Pero mesmo antes, o relato do que sae a historia por escrito da que todo o mundo bebe é a de Juan do Porto. Juan do Porto publica no Brando, en 1846, a súa reseña dos acontecementos de Galiza, na que dá conta de todo o que acaba de pasar no país. Entón, cal é o problema? Que a versión, aquí temos dúas partes, unha que é a parte militar e outra que é a parte civil provincialista, se lle queremos chamar. Entón, posteriormente sempre se pensou que do Porto a versión que estaba dando era a dos provincialistas. Entón, interprétase como que, bueno, o principal protagonismo é dos militares, temos unha óptica todo o tempo que segue os acontecementos militares. Pero claro, non é exactamente así. Tetamanzi pensaba que Juan do Porto era un pseudónimo de cociña, que era un provincialista. Despois, Barreiro pensaba que era Rúa Figueroa, que era un pseudónimo de Rúa Figueroa. Pero claro, resulta que Juan do Porto é un abogado real que vive en Compostela e que mesmo chega a ter algún cargo nun goberno progresista posterior, que non é provincialista, e que posiblemente todo o que conta no seu libro tirado de información da parte militar. Como sabemos isto? Pois sabemos isto porque Faraldo e Ortiz, nunha noticia que se recolle na prensa española indirectamente, critican a publicación de Do Porto dicindo que non vai contar a verdade, porque a verdade só a coñecemos que están en Portugal exiliados. Entón, posteriormente tentouse ver, Barreiro creo que decía, e Xurxo Martínez tamén, que ten un libro buísimo sobre Faraldo, por certo, pero ele tamén pensaba que era do Porto escribe o dictado de Faraldo, é dicir, que detrás de Do Porto estaba Faraldo. Pero claro, se topamos noticias dicindo que Faraldo critica o libro que vai sacar do Porto, non é así. Entón, ao pensarmos que o libro ten unha visión provincialista, contamina todo o resto, porque vemos os provincialistas como moito máis moderados, están contando a parte militar. Despois Murguía, que era unha persoa que moitas veces, vou utilizar a palabra manipular, ou abeiraba, ou achegaba a súa sardiña cando vía que alguén non podía escurecer, pasou coa súa muller, que acaba creando un mito que tapa a muller real, a Rosalía combativa, feminista, consciente, creamos un mito da terra nai encarnada nunha muller e que acaba coméndoa. Con Faraldo pasa unha cousa así ou incluso peor. Faraldo é a gran cabeza da Revolución do 46, é o gran líder, o gran ideólogo provincialista antes. Entón, se ti queres afirmarte a ti mesmo como o novo líder ou o novo xefe, tes a tendencia de empequenecer o anterior, que é un pouco o que fai Murguía con Faraldo. E aí que aparece o relato dos mártires de Carral. É moi romántico, é moi propio da época, os militares pronunciados, solís á cabeza, e que acaban no martirio do fusilamento. Con esta historia romántica para a época, tapas todo o resto, claro. E aí tamén nos poderíamos fazer a pregunta de que ten que ver o galeguismo, que iramos chamarlle con isto, porque eran militares españois, solís e andaluz, que fan un pronunciamento para que a raíña case con Enrique de Borbón, que é o seu primo progresista,
atacar o goberno de Istúriz que é un títere de Narváez. Entón, que ten que ver isto non, é que participan un pouco os provincialistas e din que Galicia é unha colonia no texto do manifesto do 15 de abril. Este é o relato que nos traen. Entón, claro, bueno, vale. Entón, este relato romántico está impulsado e enseñado por Murguía. Os historiadores posteriores continúan con él, porque ao final a todo mundo lle gusta un final Braveheart no que hai un mártir. Cal é o problema disto? Que opaca completamente todo o que sucede aí. E, de feito, non permite entender cal é a realidade do nacemento do soberanismo galego neste momento. Escurece a participación popular, escurece o avanzado da ideoloxía dos provincialistas neste momento e tamén a realidade das medidas que toman. Por exemplo, Barreiro pon en cuestión de que a Xunta Central de Compostela as medidas que tomase fosen efectivas, pero claro, cando vemos na propia prensa española da época que están cabreadísimos porque levaron todos os cartos do Banco de San Fernando como pon no manifesto que o van expropiar, dis, bueno, isto cumpriuse. Cando ves que hai represaliados das levas que van facendo, das milicias que van facendo polas distintas vilas e que teñen un número de soldados extraordinario, dis, pero onde sai esta xente? Entón, ves que as medidas son reais. Mesmo na correspondencia que recolle Tetamanci entre Solís e a Xunta, que é Faraldo quen está contestando, tamén ves que ten a autoridade. Cando teñen incluso varios conflitos, que teñen varios, as dúas partes, o que acaba impoñéndose, o que ves que ten a última palabra, é a parte civil, a parte política, Faraldo, por exemplo. Entón, ves que non coincide para nada con ese relato. Entón, volvendo ao principio, estou me leando moito. Non. Seguro? Non, perfecto. Bueno, pois ese relato... Se alguén se quere queixar, que o diga polo chat, pero eu, por min, por agora, perfecto. Ben, pois ese relato romántico que tanto nos presta escurece a outra parte. E a outra parte é que en Galiza temos un grupo de xente moi formada, que son estes provincialistas que teñen varios periódicos publicados na década dos 40, e que están influenciados polo socialismo utópico, que se declaran abertamente feministas no ano 45, din abertamente, un dos nosos puntos fundamentais é a emancipación completa das mulleres, que falan dunha nova sociedade que supere na que están e que citan a San Simón ou a Fourier, falando de novas formas de organización, que teñen como referente a de la Sagra, que quizás chaman o apóstolo das ideas socialistas no Estado español, que é íntimo amigo de Proudhon, o anarquista, que participa con él no Banco do Pobo, que é detido en 1848, e que é o seu gran referente para esta xente, que escribe no Porvenir. Entón, temos un grupo de xente moi formada que ten acceso ao último que está vendo en Europa nese momento, e que nun momento determinado, aproveitando unhas circunstancias de tumulto, que é este pronunciamento, e seguramente apoiando xa desde antes, participando na conspiración inicial, acaba aproveitando a situación para camiñar cara onde eles queren. E aquí tamén hai algo que racha completamente o relato que temos aí interiorizado, que é esta evolución gradual do noso soberanismo, no que o libro de Belamendi grafa moi claramente, de provincia a nación. Parece como que imos pouco a pouco, como unha nena ou un neno medra, nós tamén imos pouquinho a pouco, pero que o problema é os textos que atopas neste momento que non teñen nada que ver con iso, é todo o contrario. Ves independentismo claro nestes provincialistas e ves que despois o regionalismo renega desa radicalidade. Hai textos renegando de Saruán. Nós queremos mirar por nós, pero, bueno, nada que ver con estes jamados toleiráns que tal. Entón, dices, ostras, isto non é da baixo para arriba. Aquí hai picos. Hai picos para diante, hai pasos adiante, pasos para atrás. Entón, temos un grupo de xente que está falando de que Galiza é unha nación no ano 43, que está dicindo que compre volvermos á gloria da independencia dos suevos, que está dicindo que todo para Galiza hai que acabar co roubo desa impúdica Babilonia que nos rouba o produto de 2 millóns de galegos. Eso son palabras de Faraldo literais do ano 45. E que resulta que despois, 5 meses despois, está na Xunta Central de Goberno de Galiza e que promulga medidas como anular todos os actos do Goberno de Madrid, declararse único órgano xestor retor soberano na nosa sociedade, a partir das xuntas locais que se foron creando, que suprime o sistema tributario
que elimina a policía e a Guardia Civil, que suprime os alcaldes e que non di que hai que volver a escoller, porque os alcaldes pola lei que había daquela escollíanse a dedo desde Madrid, que quere crear un plan de libre ensino na Universidade de Santiago e crea unha comisión para iso, que expropia os capitais do Banco de San Fernando, que é o Banco de España daquela. Entón, a ver, estas mesmas persoas que estaban dicindo isto hai 6 meses son os que están facendo isto agora mesmo e non vemos que hai unha intención clara de tal. E, bueno, despois xa o caso máis claro é o segundo manifesto que sacan, que é 3 días posterior ou así, no que xa, no primeiro, misturan as demandas dos militares, do pronunciamento, porque a ti interesa, tens que ter fusís para defender o que estás facendo, estás aproveitando un tumulto social que está vendo, que mistura as queixas contra o sistema tributario, os motivos pola fame dos que fala despois a prensa, a reivindicación dos militares de un casamento con Enrique de Borbón, que estivera previamente aquí nos meses anteriores, misturas todo iso coa túa afirmación nacional, que están eles polo medio. Entón, nese mexunxe de cousas, é como debemos entender o manifesto do 15 de abril, no que se reúne todo iso. Está todo, están todas as partes aí metidas, hábilmente relatado por Faraldo, no que xunta todo, pero despois, no segundo manifesto, que Barreiro, eu creo que intencionadamente non saca no libro, cambia o conto bastante. Xa non importa o da Raíña Libre, dixe abertamente, nosos pais loitaron por rescatar a Fernando VII contra os franceses, pero nós non loitamos por eso, loitamos por pan, por abaixo o sistema tributario, e por unha patria para os nosos fillos. E digo así literalmente. Entón, isto xa non é pola Raíña. Están xa crecidos, están afirmados como xunta de goberno, hai xuntas locais por todos os lados que os apoian, que os están apoiando, porque hai noticias despois, por exemplo, de expropiación de capitais do Banco de San Fernando noutros sitios, de formación de milicias. Entón, temos un goberno galego na práctica independente, dirixido por xente que se proclama ou que é abertamente independentista pouco antes, e máis unha parte militar que é a que realiza un pronunciamento ao principio a favor do casamento de Isabel II con Enrique de Borbón, que tamén se integra niso. No momento que hai un rebó, hai un tumulto de todas esas cousas, creas un poder soberano establecido e que acaba xuntando a todo iso. Se collemos os manifestos de Solís do inicio, van nos parecer unha españolada de 3 pares, porque está falando de España, de la patria, de non sei que, non sei canto. Se collemos os manifestos das distintas localidades apoiando ese pronunciamento ao principio tamén. Pero se vemos a evolución do movimento ao longo de abril, imos ver que o peso e a hexemonía dos provincialistas cada vez é maior, vemos tamén que cada vez a participación popular é maior e que cambia radicalmente. Bernardo Barreiro, en 1882, creo que era, cando está falando, fai un artigo moi longo no Galicia Diplomática falando disto, e o arquiveiro de Santiago controla moito, ten moito acceso á documentación, e a máis que delle moi perto, porque 1882 do 46 tampouco está moi longe. El di que cando o povo entra na revolución que lle cambia radicalmente o seu programa. É cando di que Galicia e España declarábanse en certo modo separadas e que a Xunta de Santiago, recordando o vello pasado do reino, cando Galicia era libre, que se afirma como soberana. Entón, estamos vendo unha perspectiva moi diferente á que coñecíamos nós e que está, que abrolla por todas as esquinas a nada que busques un pouco. É que non é que eu fixes un traballo tremendo, é que nada que te pones a buscar un pouco van a topar por todos os lados. E mesmo referencias á revolución como independentista ao longo do 19, moitísimas. E incluso a nivel popular, por exemplo, hai un relato dos 12 de Ortigueira, que se chama, bueno, un relato publicado en 1902 a partir dos papéis escritos en 1847 ou 48 sobre 12 voluntarios que van de Ortigueira a Compostela para unirse ao exército galego en loita contra o exército lealista que está ali. Entón, vai contando esa historia e comeza dicindo a Xunta de Santiago que anulara os actos do goberno de Madrid. Entón, é unha cousa que chama moita atención e que marca o século XIX despois. De feito, hai algo que comentas, non? Que a mí sí que me parece curioso, non? Porque eu teño visto tamén, pois, por exemplo, cando facíamos publicacións en Orgullo Galego, que sempre un dos argumentos para desmontar xa o feble relato, non, dos mártires e Carral, non, pero é imposible que fose un movimento protonacionalista
porque está documentado as vivas a raíña libre e constitucional, non? E ese é un argumento que se usa sempre como para cortalo, non? Pero claro, é como que, ao final, que diste, collese unha parte da historia, pois non se ve como foi evoluindo ese movimento. E algo que me resulta moi curioso que comentas ti é que, quer decir, se nesa época hubo xente que en algún momento dixo, bueno, son consciente de que Galiza é unha nación, ten que ser unha nación porque ten que liberarse, non, de todas estas problemáticas as que ten o país sometido ao centralismo de Madrid, e que realmente xa nesa época había unha conciencia do que significaba Galiza. Quero dicir que Galiza non era un territorio máis a monarquía española, senón que tivo un pasado e digamos que estaba latente, alo menos nunha parte da poboación, que existía unha realidade nacional chamada Galiza, non? Quero dicir, de algún xeito, quero dicir, como puido xurdir, non? Pois, claro, a día de hoxe, facerse independentista en comparación con esa época é moito máis sinxelo, non? Temos acceso a moita información, temos un relato, non, ideolóxico que nos pode chegar por moitos frentes, mas nesa época o acceso a información, non? E incluso a unha historia de Galiza construída que nos permita informarnos non existía. Entón, quer dicir, como chegaron a esa conclusión de que Galicia é unha nación, sabe? Non sei se me estou explicando, pero... Sí. Eu creo que aí tamén temos que entender que o que é a forma Estado-Nación, o novo modelo organizador administrativo que aparece a partir da Revolución Francesa e que vai en expansión paralelo á industrialización, nese momento ainda están cueiros. Entón, non hai... As provincias apareceran poucos anos antes, ou seja, quer decir... Sí. Claro. E o Reino de Galiza, ainda que nominalmente, seguía a existir como tal. Claro. Entón, pensa que nese momento non hai tren, non hai telégrafo, a prensa de Madrid non lle podes chamar prensa estatal, porque unha noticia tarda 7 días, sabémoslo, cando estamos mirando aquí, cando máis se dá de conta tarda 7 días en chegar. É case o mesmo que tarda en chegar a Londres. É dicir, estamos nesa situación. Entón, non hai, é antes da Lei Moyano de ensino público, non hai unha estrutura, é antes de que Modesto Lafuente publique o primeiro volume de Historia de España, que é 1850, estamos antes. Entón, non hai un pensamento españolista pechado que afecta a todo o territorio, nin a capacidade de extensión dese discurso e nin de broma a que vai ter dentro de 20 anos, a partir de aí. Entón, un exemplo que a mí me gusta poñer diso é, por exemplo, o nacionalismo italiano. Garibaldi é un dos líderes do nacionalismo italiano. Pero Garibaldi nace en Niza, que para él é Italia. Cando Italia se independiza, Niza queda na parte francesa. Entón, o liberador de Italia resulta que nace no que despois é Francia. Napoleón nace nunha Córsega independente e acaba sendo o emperador de Francia. José de San Martín, o liberador de Argentina e de Uruguai, nace alá, pero desde os 4 anos está en Andalucía e críase como un militar español en Andalucía. De feito, os seus soldados en Argentina chamanlle el andaluz. Entón, nesas circunstancias hai unha unión entre liberalismo e Estado-Nación e nacionalismo que vai paralela. É dicir, para ti, naquele momento que non hai fronteiras, ningún discurso nacional moi pechado, moi elaborado, que non che foi insuflado na cabeza a partir dos medios de comunicación, de educación, que che meteron aí o mapa de España esa España desde sempre. Iso é moito máis movible, e ainda por riba. O que antes era España, ou España do rei, que eran as colonias americanas, acabanse de separar antes donde. Ayacucho é de pouco antes disto, é 15 anos, creo. Entón, nese contexto, non hai un discurso nacional moi pechado en ningún lado. Entón, aí, collendo unha tradición propia, Faraldo, por exemplo, leu a Feixóo e a Sarmiento. Faraldo lé a historia de Galiza, de como se chama, de Grey e Aguiar, e coñece e enorgullécese da súa historia. O que non lle podemos pedir a xente deste momento é que che teña un discurso nacional como o que temos hoxe, en plan, a lingua é fundamental, da esencia da nación ou de tal, porque están saindo da nada. Eles o que ven é unha discriminación contra unha laicofobia, como di Alexandre Pérez Vigo no seu libro, contra nós, ven unha dependencia económica que
que nos amola, que nos machaca, e ven que a capacidade de decisión do país é mínima. Entón, nesas circunstancias, fa unha afirmación nas claves da época que é unha clave nacional. Faraldo, escribe un artigo sobre a historia de Galicia, fai unha conclusión na que insinúa que o final ten que ser a independencia, que Galicia debe adquirir a nacionalidade ou debe conquistar a nacionalidade. E el mesmo despois, porque debía ser un tipo moi coñero, utiliza un pseudónimo que é Ben Humella, que, por certo, era o líder da revolución mourisca das Alpuxarras, que independiza Granada e Córdoba contra os casteláns, era o alcume que ele escolle, é ese, e morre despois en Granada, a terra de Ben Humella, ali, enfermo, é onde está enterrado, non sabemos moi ben onde. Bueno, pois, utilizando o alcume de Ben Humella, di que quererá dicir el joven Faraldo con estas cosas. Non querrá decir que Galicia tendrá que ser unha nación. E rise, en plan, sería unha locura por su parte, porque o tipo debo quedar rayado co tema de dixen isto, igual non quedou moi claro, espera que escribo co alcume a ver se así queda máis claro, e fala diso. Despois, no 45, cando escriben El Porvenir, moitísimas veces fai referencia á independencia pasada e á conquista da nacionalidade, o orgullo do país, e mesmo nunha carta do 47 dicía que en El Porvenir utilizaban metáforas literarias, utilizaban figuras, por exemplo, cando din anarquía literaria, tens que quitar o de literaria, é anarquía, porque están baixo a presión da ditadura de Narváez, da censura, entón que está escribindo en clave, eso dio el despois. Entón, ti colles El Porvenir, ves que un dos motivos polo que o pechan é ese orgullo nacional, esa recordos de independencia e cousas así, e ves a cantidad de veces que aparece independencia literaria de Galicia ou la creación de un sistema propio gallego ou cousas así, polo estilo, por todos os lados, e xa te das de conta de que vai o asunto. Ou les cartas do estilo defender, loitar para que Galiza acade a posición que lle compre na historia coa mente, coa pluma e co brazo, se fai falta. E resulta que os que están escribindo eso, que lles pechan o xornal, Romero Ortiz, Faraldo, son os mesmos que están despois no goberno galego de Abril. Entón, 2 máis 2... Sí. E realmente, nesta revolución, digamos que un feito, un suceso, digamos, fundamental, pensas que puido ser a vitoria na batalla de Sigüeiro. Se é así, un pouco, quer dizer, explicar o que foi, que significou e un pouco o que viu despois disto, non? Sigüeiro, no libro de Barreiro, aparece como unha escaramuza e que non gaña ninguén. E que se retiran os dous, un para cada lado. Sí, Barreiro é moi categórico nestas cousas, ten unha liña moi marcada. Entón, Sigüeiro é moi importante porque a partir de Sigüeiro hai un estoupido, non hai máis que ver. Se trazas unha cronoloxía e ves a proliferación das xuntas locais, ves que hai un estoupido de xuntas locais a partir de Sigüeiro. En Sigüeiro, o que acontece é que o exército lealista que controla esa ponte, que é o acceso para o norte, para a Coruña, que nese momento só queda a Coruña en mans dos lealistas, de Juan de Villalonga, que é o capitán general, e Ourense. Lugo está en mans dos revolucionarios, Santiago está totalmente, é a capital nese momento, declárase capital. Pontevedra e Vigo foron sumadas ao movimento por Buceta e polas tropas que levou por sur, mas polo povo que se levanta ali. Entón, agora, de repente, temos un exército de, din os periódicos, 8.000 persoas que avanza cara ao exército español, que estaba, o lealista, como lle queirades chamar, os españoles tamén era outro exército, e avanza cara a eles, cara a Sigüeiro. En Sigüeiro hai 2 encontros, e normalmente confúndense. Un é o 8 de abril e outro é o 10. O 8 ou 6, non me acordo. Bueno, un é antes e outro despois. No primeiro, Solís vai dialogar con Samper, que é o general que lle enviaron para detelo, para intentar metelo dentro do pronunciamento. Abrazanse, bailan, cantan o hino de Riego, Macrojon, que é o brigadier de Samper, do que o quere coller, cruza a ponta botando un discurso e perde salida, teñe que dar para atrás porque se meten as tropas inimigas. Bueno, fan un encontro amigable e acordan unha tregua. Cando volven para Compostela, os da Xunta de Compostela, Terrazo e Faraldo e todos estes, cajanse na nai que pariu ou no que fose a Solís e dinlle isto acabou con nós, como se che ocorreu, chegaron a tregua con este e tal. Entón, acabada a tregua, Samper colle moitísimas forzas máis que lle chegan da Coruña,
e avanza cara a Santiago. A Xunta de Goberno galega e o exército que ten Solís ali, que de momento non é enorme tampouco, escapan para Caldas, corren para Caldas. Entón toman a cidade estas tropas que lle mandaron da Coruña para colleros. Cando chegan a Caldas, venlle a noticia de que un guardia civil de Portas, que é Manuel Buceta, que é un personaxe interesantísimo, a mí un dos que máis me gusta, desde logo, acaba de tomar Pontevedra e, ademais, avanzaba despois para Vigo, xe chegou noticia de que Vigo tamén se sumaba, que non facía falta que fose. Entón, colle todas as tropas e os voluntarios que arrastra dai das dúas cidades e avanza para arriba. Entón, o goberno galego de Solís chega a noticia a Caldas de que hai un fulano que acaba de xuntar a todo o mundo en Pontevedra e Vigo, que acaba de pronunciadas, e que avanza. Entón, Samper, que o siga perseguindo, dá media volta en Padrón, cando chega a noticia de ven aí un exército dunha morea de xente, avanza para arriba, hai que correr. Entón, bota a correr de noite, chovendo, poñían as crónicas poñen unha choivada que parecía o diluvio de Noé, e botan a correr para Sigüeiro, de noite, sen dormir. Desertanlle 40 soldados de noite, mentre escapan, marchan. En Sigüeiro sitúanse para defender a ponte que non crucen. Como a primeira vez que fora o encontro de Sigüeiro, chegaron a un acordo, e chegaron a unha tregua, e houve unha festa, cantaron un hino de rego, toda a historia. Se nos fixamos na distribución militar, que para iso hai que dar... Eu tardei en darme de conta, pero despois vino. Porque falaba a xente de que estaba faraldo á frente con unha pistola en cada man e tal. Non tiña moito sentido, antes terían que ir os militares. Pero se vemos a organización militar de Sigüeiro ese día, imos ver que os irregulares van diante, que é un pouco anómalo. É dicir, os milicianos, as forzas que reclutaron, van diante do exército regular que vai detrás. Chegan primeiro. Entón, de pronto chegan, hai tiros, non hai conversa nin nada, disparan directamente. Botan 4 horas disparándose, chovendo a Cristo bendito, seguramente, con perdón. Os soldados lealistas teñen canóns, entón morre xente intentando cruzar a ponte para chegar ao outro lado, e ás 6 da tarde, creo que, bueno, polo medio, Samper manda un comunicado ao capitán general da Coruña de que se está acabando as municións e que veña, manden algo porque os van rebasar, que os van machacar. Pero ás 6 da tarde, creo que 6 ou 5 da tarde, Solís ordena parar o fogo e pon, creo que era do Porto, horrorizado por tanto sangue vertido, non? Entón, paran e intentan convencer a xente de que de noite intentan un novo ataque. Ao final, chega a noite e os soldados lealistas marchan para a Coruña, porque teñen medo que crucen polas outras pontes do Tambre, que os rodeen e que acaben con eles definitivamente, e o exército revolucionario retrocede para Compostela. Entón, queda a ponte ali soa, e os de Samper marchan para a Coruña. O capitán general non lle deixa entrar na cidade porque se vai ver que foron derrotados, porque se ve que foron derrotados, vamos. Retroceden, acaban de vir dunha batalla de 4 ou 5 horas, están feitos un desastre, entón non lle deixa entrar na cidade. O brigadier de Samper, Macrojon, envía unha carta ao capitán general dicíndolle que tiveron que marchar porque senón que os ian machacar vivos, que os ian rodear. Samper dimite. Na primeira comunicación que lle envía ao capitán general, dimite. Entón, se resulta que o posto polo que estaban combatendo é tomado polos revolucionarios, polo que cruzan despois para intentar liberar a Coruña, Solís e o exército revolucionario, esa praza pasa a ser deles. Se os que dimiten e piden desculpas por escapar é o exército lealista, a versión de Barreiro que di foi un empate, tiveronse disparando 5 horas, non morreu ninguén prácticamente, que é unha barbaridade, por certo. Sí. E foi un empate, pero vamos ver, se o sitio quedan máis dos que estaban avanzando para arriba, os outros escapan para o outro lado, despois os outros chegan a Coruña porque poden pasar por aí, e ainda por arriba chegan celebrando, home, hai un gañador e un derrotado, é evidente. Entón, a partir de que se corre a bola de que se triunfou en Sigüeiro, estoupa a proliferación de xuntas por todos os lados. Eu creo que é un feito que compre lembrar. E a partir de aí estoupan moitísimas xuntas locais, non? É un pouco cal foi, digamos, Madrid, o goberno o central, que foi o que a partir de aí que decidiu facer, non? Porque entendemos que unha das principais derrotas logo xa foron en Cacheiras, aínda que falaremos despois iso, como diste aí non rematou todo isto, non? Pero, quer dicir, que foi o que sucedeu
días, semanas, meses despois? Primeiro, eu creo que é preciso diferenciar o pronunciamento inicial do que vai suceder despois, porque esta proliferación de xuntas prodúcese moi tardíamente. O pronunciamento, en plan pronunciamento clásico español, a favor dun candidato ao matrimonio ca raíña, é o 2 de abril. Pero estamos falando de que isto é do 10 de abril. Non, do 12 de abril, é dicir, bastante tempo despois. E aí hai un lapso de tempo bastante grande no que non se xunta ninguén ao pronunciamento. É a partir de Pontevedra e Vigo, que é algo que fai o protagonista é Buceta, que empeza a haber xuntas por todos os lados. E a partir de Sigüeiro, moitas máis. Incluso hai moitísimas que seguro que non temos, porque na prensa pon varios nomes, pois pon etcétera. Pero despois, consultando fontes dos represaliados, ves que, por exemplo, en Lugo, que é un sitio do que se fala moi pouco, dos concellos de Lugo, hai moitísimos que son de Lugo, que son de distintos concellos de Lugo, os que están buscando por participar nos sucesos de abril. Moraña, por exemplo, tampouco aparece. Sei o de Moraña a partir do que me comentou Pepete, pero na prensa da época non aparece Moraña. Entón, aparece das vilas máis grandes, Ribeira, Caldas. Entón, esa extensión do movimento a todo o territorio ten moito que ver tamén esa adopción dunha personalidade nova dirixida polos provincialistas ten moito que ver co fracaso inicial. O pronunciamento de Solís fracasa radicalmente. Non lle fai caso ninguén no resto do Estado. Queda reducido aquí. Entón parece como que hai unha especie de acordo entre nós afirmamos un poder galego, que é a Xunta Central, e despois aquí convenche, porque é un poder contrario ao goberno, no que ti tamén tes participación, e ti é o Exército Libertador de Galicia, como lle chama o goberno galego as forzas armadas nas que se integra Solís e os voluntarios. Entón, ti tamén estás participando nisto, e desde aquí podemos avanzar por resto do Estado e conseguir o que ti queres de amolar o goberno e provocar unha serie de cambios que leven a que o matrimonio sexa con Enrique ou o que queiras. Pero pasa por afirmar o poder aquí. Entón, aí hai como un punto de acordo que eu creo que é o nexo fundamental. Pero lévanos a unha confusión entre o pronunciamento de Solís, o relato dos mártires de Carral, que está por riba, e a realidade que hai detrás. É moito máis importante para a historia de Galiza a afirmación dun poder soberano o 15 de abril, moitísimo máis, a participación de xuntas locais respaldando ese poder, que lexisla contra Madrid directamente, que exerce o poder político sobre o poder militar. Os militares préjanse ao que lle está ordenando o goberno galego. Vémoslo polas cartas e vemos porque, é bastante evidente. De feito, recriminanlle varias veces. Como vas aí, Solís, e non vas para outro lado? Como non tomaches a Coruña? Entón, aí vese claramente quen é o que está exercendo o poder, que é o poder civil. Entón, nesas circunstancias, nós vemos na tesitura de que, por exemplo, se os vascos ou cataláns tivesen isto, estaríamos escoitando por todas as esquinas, por todos os lados. Pero aquí o que temos é que nos quedamos co relato do pronunciamento militar, que lle convén intereseiramente a narrativa españolista moitísimo, en plan, un pronunciamento máis, unhas doses de jaitiña folclórica que había ali polo medio con 4 intelectuais que se sumaron. Cando é xusto ao revés. Se les as consecuencias despois na prensa, a propia prensa española di que foi un movimento do povo apoiado polos militares. Repito en varias ocasións cando comentan as cartas que envían Ortiz e Faraldo. Entón, temos un feito extraordinario, impresionante, que é unha afirmación nacional soberana de Galiza en 1846, antes da Renascença, antes de calquera movimento vasquista, andaban co carlismo, e resulta que temos totalmente opacado por un relato romántico dos mártires de Carral que se foi repetindo no tempo. E tamén por unha visión interesada para manter o relato hexemónico españolista, para que non crea... É o mesmo que pasaba, que comentabas ti ao principio, co Reino de Galiza na Idade Media, é o mesmo que pasa aquí. Eso é un jarán nas nádegas da identidade e da justificación do réxime español actual moi grande, porque se resulta que nós tivemos un movimento popular moi potente en 1846, se o noso soberanismo, en vez de nacer como un movimento cultural a rebufo do Renascença catalá, aí en plan, eles sí que van avanzados e nós somos unha banda de imitadores, se resulta que nace antes coas armas na man e facendo unha afirmación política non cultural, rompe un pouco iso. Eu creo que debemos contemplar os eventos do 46 máis próximos ás independencias latinoamericanas e tamén ao contexto no que están, ao contexto irlandés, ao contexto polaco, a revolución dos povos, a primavera dos povos, que vai haber 2 anos despois,
que situala como un pronunciamento máis ou vela desde unha óptica actual, porque o posterior, é dicir, non van ter un discurso nacional finalizado, porque non existe iso en ningures. Entón, van ter unha afirmación nacional e van ter unha contundencia insólita na Península Ibérica, porque esa é outra. Atopamos noticias sobre estes feitos na prensa británica, francesa, estadounidense, Sí, eu mexicana. deso quería preguntarche como, claro, como recolleu a prensa mundial isto ou mesmamente a prensa española, claro, porque son uns feitos graves, enténdeseme, graves, dende a visión española ou uns feitos importantes que eu creo que terían que documentar só pola importancia que tiñan, non? Sí, estou me dando de conta que non che contestei antes o da reacción do Goberno de Madrid, porque me leei con isto. Ah, é verdade, sí, sí. O Goberno de Madrid, o día 4, envía xa 5.000 soldados ao mando de la Concha para Galiza. Despois súmenselle máis cando xa está entrando no país. Entón, é unha reacción militar moi potente. Manda 300 soldados de cabalería, artillería pesada. É unha barbaridade. Manda un exército moi grande que se suma ao exército leal que ainda queda en Galiza, que é o que está na Coruña e en Ourense. Entón, son moitos efectivos e as batallas que temos aquí, que iso é outra cosa que temos que borrar da cabeza, son entre moitísima xente, non é unha broma. Por exemplo, en Cacheiras temos 3.000 de infantería, 300 de cabalería, que é unha auténtica barbaridade, frente ao exército revolucionario. Temos unha batalla potentísima. Seguramente, eu creo que en números, a batalla de como se chama o ponte este? Bueno, en números, con batallas da época latinoamericanas ou europeas, ves que son batallas moi potentes. Hai incluso noticias despois do gasto militar que supuxo a Revolución Galega ao Estado, como queixándose en plan, ti mira como nos levan estes desgraciados o gasto que tivemos que facer para paralos. E ainda por riba os cartos que levaron do Banco de San Fernando, decir, unha ruína. Bueno, pois o gasto tamén é unha cousa desproporcionada. Esa é na prensa internacional. O que me dicías da prensa internacional. Se isto fose un pronunciamento de 4 pirados que se xuntan a un pronunciamento fallido e que queda limitado a 4 cousiñas daqui, é inexplicable que aparece na prensa británica, na prensa francesa, como a insurrección de Galicia, que vai a cambiando incluso a perspectiva que teñen. Pensan ao principio que é un pronunciamento militar, pensan que son esparteristas ao principio, despois xa se dan de conta de que os de Pontevedra, por exemplo, son os mesmos que se levantaran contra Espartero no 43, entón non lle escada. Isto que é? Unha cousa medio rara. Entón, que eses feitos teñen repercusión na prensa internacional nun momento en que non hai telégrafo, non hai teléfono, o tren, o ferrocarril é moi reducido, en Inglaterra é pouco sitio máis, o Estado español, nin de broma. Entón, que iso teña esa repercusión internacional, tamén di a repercusión real que tivo no territorio. Na prensa española, por exemplo, é moi curioso que lle boten a culpa a Faraldo, unha vez que se publica o manifesto do 15 de abril, que dixan el secretario de la patria de los suevos es Antolín Faraldo, que no contento con su lema de abajo las reglas y los maestros, ahora quiere acabar con otra pequeña porción de cosas. Entón, chamalle Constitución Gallega ese manifesto, veo como quen está detrás disto son estes e os militares traidores que os apoian, que tamén o di moitas veces. Hai incluso chamadas de alento a machacarnos, en plan que desfacer a todos estes, chamanlles descamisados. Bueno, hai textos superinteresantes da visión que teñen contra eles, e vese que lles doeu moitísimo. Despois, a represión que hai posterior é curiosísimo, por exemplo, que Compostela en agosto ainda está tomada polos militares e que entran nas casas e levan xente, hai queixas por iso, que a guerrilla continúe, a pesar de los mártires de que fusilan en Carral, volven fusilar despois en Betanzos, despois dos mártires de Carral, a outros 7, bombardean Lugo, que é unha cousa que nunca se di, é unha cousa curiosísima, que non se diga, que incluso lle fixeron dano á muralla. Non foi moito tempo, pero creo que os proxectis eran 60 ou 70, pero dispararon contra a cidade e erosionaron a muralla. É unha cousa que non se comenta nunca, porque non se lle rendeu, ainda por riba. Despois, en Ourense mantese a guerrilla, en Lugo mantese a guerrilla un pouco máis, e despois temos a Buceta, que é ese personaxe flipante, que cruza para Portugal, disfrazado de muller, desde ali fai guerrilla. De feito, temos que pouco despois, é unha cousa... O de Buceta dá para unha película el só, porque é impresionante.
o Villalonga ten que levar a todas as forzas armadas de Galiza outra vez á raya, porque están entrando e saindo guerrilleiros continuamente para acabar con eles, pero meses despois. Posiblemente sexa el, porque é o que se lle atribúe a guerrilla en alianza cos portugueses, que é outra cousa que se esquece bastante. É que o Barreiro nega rotundamente que non ten nada que ver cos portugueses, ainda que a prensa no momento di que a Revolución de Portugal está vinculada coa galega, e dino en varias ocasións. Sí, e porque realmente, quer decir, como sofoca o Estado esta revolución? Digamos, quer decir, que foi o golpe principal que lle deu para que xa os revolucionarios tiveran que pasar, digamos, un papel de resistencia de guerrilla, non? A ver, a batalla de Cacheiras é definitiva. É un erro militar tremendo de Solís que vai contra as directrices do goberno da Xunta Galega, total, desobedecios, e despois provoca o saqueo de Compostela, que era o que a Xunta quería evitar. Saquear Compostela nesa época, e hai noticias por todos lados, ata sectores máis de dereitas, por decirlo de alguma forma, ou máis conservadores, queixanse, critican iso. Mesmo o canónigo de Compostela di que foi unha barbaridade, que, bueno, que criou Deus para acabar coa rebeldía destes desgraciados, pero que se pasaron, vamos. Incluso romperon unha parede da catedral para entrar en San Martiño Pinario, bueno, fixeron, violaron, roubaron, entraron nas casas, morren 500 persoas no saqueo de Santiago, que non é unha broma, é unha barbaridade, que, por certo, nese saqueo, un dos que ve morrer un revolucionario na súa casa é Murguía, na botica de seu pai, e recordan dous artigos posteriores. O impacto na poboación é tremendo, hai artigos que o comparan incluso con que era peor que cos franceses. Entón, hai unha represión fortísima da poboación civil, que escurece precisamente o relato dos mártires de Carral, porque nos parece que mataron os de Carral e non pasou nada. O de Carral tamén escurece o bombardeo de Lugo. O mesmo día 23 de abril, pola tarde, Villalonga bombardea a cidade, bombardea Lugo, que é unha auténtica barbaridade. Os núcleos guerrilleiros que quedan resisten un pouquiño máis. En maio xa cae Chicarro en Ourense e xa para. Despois, na raya portuguesa xa o que che decía de Buceta. Pero, bueno, a quen responsabilizan os revolucionarios que se exilian en Portugal é, sobre todo, a Rubín. Rubín é, cando crean o Exército Libertador de Galiza o día 15 de abril, cando se constitúe o goberno, crean o que les chaman Exército Libertador de Galicia. O Exército Libertador de Galicia ten dous corpos, o norte e o sur. O norte ao mando está Solís e de segundo Buceta, e no sur Rubín, que era o responsable das tropas de Vigo antes de pronunciarse. Rubín acaba os vendendo, acaba os traizoando, en vez de acudir a Compostela para defender o goberno e axudarlle a Solís, queda parado en Cuntis e despois volve para Soutelo de Montes. Escapa de noite, deixa os seus homens tirados en Fornelos, escapa de noite, deixa os retirados, escapa para ir nun barco para Portugal. Bueno, a culpa, basicamente, para todos eles é Rubín, traidor, que seguro que tiña un acordo con Concha, que dicían que sí, bueno. Entón, é o que provoca iso. Pero realmente, se nos poñemos a mirar desde un punto de vista militar, as decisións de Solís son tremendas, vamos. Aí, a impresión que che dá é que o único que ten un pouco de idea do que está facendo, que ten intención de tal, é Buceta, porque debe ter bastante experiencia, coñece o territorio e ten vontade de loitar, porque o que percibes en Solís todo o tempo é que como que lle dá reparo, porque moitas veces son soldados do seu propio rexemento, cando son as forzas que veñen da Coruña. Entón, é unha cousa así moi tal. A única vez que equivocadamente, ainda por riba, se lanza como un tolo é en Cacheiras, que leva todas as forzas, a pesar de que lle din que non, e provoca a batalla de Cacheiras. Entón, aí posiblemente sí que sexa o desastre militar, pero sobre todo porque Rubín escapa, é dicir, cos que escaparan de Santiago, cos que fuxiron da batalla de Cacheiras e do saqueo de Santiago, máis os voluntarios que quedaban polas vilas, que eran centos de persoas organizadas, máis o corpo sur do Exército Libertador, ainda tiñas, eu creo que eran 5.000 homens, unha cousa así, 5.000 homens a mulleres, supoño que había unha voluntaria por mí, que poderías contrapoñer a de la Concha, que é o xefe das forzas que nos mandan aquí. Pero o Rubín escapa de noite e deixa os tirados, entón non hai resposta posible, e o único que queda é a guerrilla. Espera que quería contar isto. Dalle. Mentre estaba dicindo, hai un atentado en novembro, non me acordo contra que príncipe era, e a prensa di que seguramente detrás del están os insurrectos de Galicia. E despois, é dicir, moito despois, hai un atentado, o primeiro atentado contra un monarca español,
é o que se produce en maio de 1847, un ano despois, por Juan Larriba Berroando, que dispara 2 pistolas contra Isabel II, cando pasaba na súa carreta por Madrid, e que está casado coa sobrinha de Ramón de la Sagra. Entón, vemos, hai xente que o vincula, eu non teño probas para afirmalo, pero sí que pertence ao círculo de galegos que están en Madrid, sí, que está vinculado a de la Sagra, que está vinculado al Porvenir, a este grupo, tamén. Entón, hai unha serie de fenómenos violentos, un directamente atribuído aos insurrectos de Galiza e outro que é bastante fácil de vincular, que fai como ver que pervive o asunto ainda despois. E a pesar dos indultos, dos presos e todo, como que parece que continúa. Preguntaban antes tamén, o comezo de todo, digamos, que papel tiña nestes últimos días, nesa derrota en Cacheiras, etcétera, aí que papel estaba xogando Antolín Faraldo, e tamén se nestes revolucionarios, digamos, eran basicamente militares do exército regular que se sumaron os revolucionarios ou tamén formaba parte, pois, a xente do pobo, non? Que se foi sumando tamén a estes levantamentos. E hubo unha presencia importante do pobo, pola contra eran principalmente militares. Ben, se atendemos unha vez que a Xunta ordena que os licenciados do exército formen corpos militares e que os presidentes das xuntas locais e os alcaldes que son favorables á revolución que os ordenen, Bernardo Barreiro dá datos de que son 600 ou 400 en Baiona, por exemplo, só en Baiona, na cidade de Baiona, e vese que sí que se fixeron milicias populares, milicias de xente civil que está licenciado do exército, que foron soldados no pasado e que participan. Faraldo é o responsable de recrutar os estudantes da Universidade de Compostela nun corpo de 200, creo que son 200 e pico, milicianos tamén. Despois participa o pobo porque ves nas noticias contadas pola propia parte dos lealistas que o pobo axuda aos rebeldes, queixándose de que el pueblo se nos echou encima ou ayudou a tal, non sei que. Entón, ves que hai pobo por todos os lados. Mesmo na Coruña, por exemplo, cando Solís vai á Coruña, non ataca a Coruña. No 17 e 18 de abril, non bombardea a Coruña, non dispara, non intenta entrar, porque está esperando que desde dentro da cidade se rebele a propia xente. Cando lemos a versión que dan os propios lealistas que están na cidade, din que tiveron que reprimir os, como lle chamaban, os jornaleros que intentaron levantar a cidade para unila ás tropas rebeldes. Barreiro isto non o conta. De feito, Barreiro di que estivo diante da cidade berrando consignas e que cando se cansou que tirou para Ferrol. E di, bueno, vaya tontería, non? Estar ali perdendo o tempo. Claro, se lees a prensa e ves o que está pasando desde dentro, daste de conta do que estaba esperando que sucedese. Entón, sí que hai participación popular, despois, cando ves a represión, ves a descripción dos que están buscando fulanito, chaqueta de lã, jorro paisado, cirolas de non sei que. Entón, dis, bueno, traxe tradicional galego, natural de parroquia de non sei que, do Concello de Sarria. E dis, bueno, isto non cadra moito coa versión que teño. Hai participación popular forte, e de feito que se resista despois na guerrilla tamén o indica, e a que queda na memoria popular. Ademais do relato este dos voluntarios que van desde Ortigueira a Compostela, que son xente normal, que vive ali, que se vai sumar, son pobo, que vai unirse a tal, que contan as súas vicisitudes. Temos tamén, por exemplo, os papéis do Cristón, que é do propio 1846, que é un poema en galego contando a batalla, a entrada en Santiago, que vai entrar en Santiago Concha, que a ver Solís que fai, está escrito en galego desde unha perspectiva popular. Entón, sí que hai participación popular registrada e, ademais, organizada e ordenada. A xunta destes milicianos e dos militares pronunciados é o que creo o que fai o Exército Libertador de Galicia. A unión das dúas cousas. E entrando no final, claro, falábase non de que está documentado tamén que hubo nesa época berros e Galicia independente, ou seja, e iso está así documentado, non? Entón, quero dicir, realmente ti afirmas, non, que hubo unha tentativa de facto de separarse de España, digamos, e incluso narras, non, como xa se tocaban cuestións fundamentais propias dun Estado, non? O ensino, os impostos, o exército, etcétera, non? Quero dicir que foi unha tentativa real de separación.
aí temos varios elementos. Non podemos facer un relato simplón, como o relato que temos agora mesmo. Claro. É unha cousa moito máis complexa. Temos unhas clases populares que están fartas e que se moven, porque é inexplicable a proliferación de xuntas se non tes ese factor en conta. É o apoio popular. Tes un pronunciamento inicial do progresismo español máis convencional, que é o de Solís, e despois tes un grupo de intelectuais que é capaz de ler o momento, é capaz de entender a situación e que aproveita para avanzar proclamando un goberno na práctica independente. No momento que o primeiro artigo do 15 de abril é declaranse nulos todos os actos do goberno de Madrid. E o segundo, esta xunta asume o goberno de Galiza soberanamente apoiándose nas xuntas locais. Entón, que estás facendo dito iso? Estás proclamando que ti és o máximo poder no noso territorio, que o goberno de Madrid non ten autoridade sobre aquí e declaralos inimigos. Se o comparamos con como se producen as independencias latinoamericanas, vamos ver que é unha cousa bastante parecida. Por exemplo, sempre o de que se dean vivas á raíña. Fixémonos que o argumento que se utiliza nos soberanistas americanos, por chamarlle de alguma maneira, porque eles a si mesmos tamén se chamaban provincialistas, que esta, por certo, é outra das cuestións interesantes. Provincialista non é que queiran que Galiza sexa unha provincia única, nin chorradas polo estilo, senón que era a denominación que se lle daba aos nacionalistas ou aos soberanistas, ou como lle queiramos chamar, desa época. Os independentistas americanos son provincialistas nas Cortes de Cádiz. Entón, se temos iso en conta e vemos como se producen as independencias americanas, vemos que, por exemplo, a Revolución de Maio argentina é en nome de Fernando VII. A xunta do Cabido afírmase en nome de Fernando VII contra o poder francés, o rei secuestrado. Se vemos a afirmación do 46 do Manifesto do 15 de abril, a raíña está secuestrada, polo tanto, nós afirmámonos como poder soberano mentre non sexa libre. É unha argumentación moi semellante. No segundo manifesto, que é pouco posterior, xa nin sequera iso. Antes era por un rei, agora nin polo rei, polo pan e pola patria pos fillos. Unha vez que se vai asentando ese novo poder. Entón, se o vemos desde esa óptica, eu creo que o imos entender moito mellor. Non pode ser unha cousa moi simple, porque a época é moi diferente á nosa. Pero, sí, o goberno galego de Faraldo e de Terrazo ten vontade independentista, pois non faz iso, evidentemente, falo de outra maneira, e sí que tiñan esa intención clara. De feito, posteriormente, a interpretación que se lle dá desde a propia sociedade galega é de que proclamou a independencia que era un independentista. Non é só que o diga Murguía nos precursores, senón que moito antes de Murguía nos precursores, dio moitísima outra xente, empezando por Bernardo Barreiro, o arquiveiro de Compostela, e moitísima outra xente máis. Mesmo do sector máis españolista e rancio, din que recordan cando foi aquela desgraza que se proclamou a independencia de Galiza con un exército de 8.000 homes, en berros que daba Antolín Faraldo, e que borboriñaba Romero Ortiz como que tiña un poquinho, que estaba máis cortado de cindo, pero que Faraldo era a cabeza visible de todo aquilo. Entón, se a perspectiva que ten a sociedade galega posteriormente é esa, se o propio Murguía lles bota en cara que dicíades antes non queremos ser máis que galegos e agora calades, que lle bota en cara aos provincialistas, é evidente o que sucedeu aí. As persoas que están no máximo poder revolucionario nese momento, non sometido a España, sen enfrontado a ela, son os provincialistas que estaban afirmando radicaladas pouco antes. A ver, tampouco hai que darlle moitas voltas. Sí. E de Faraldo que citabas agora, ele acabou exiliado, non? A raíz de todo isto. Sí, primeiro marchan para Portugal. Bueno, espera, que quería contar unha cousa tamén, agora me estás falando de que se exiliou. Acabo de recordar de outra cousa que tamén sempre se di, é que mingua a imaxe deles, é que é mentira. Sempre se ve como que o goberno galego, cando saquean Santiago, escapa, Faraldo e todos estes, e que os que quedan a defender, os que poñen o peito, son unha visión de Murguía, de que eles son os valentes, os que morren, e os outros escapan para Portugal. Claro, pero é que resulta que Tetamanci, no libro de Tetamanci, Barreiro suscribe isto, esta visión de o goberno galego escapando, os galegistas escapan, e os militares quedan poñendo o corpo. Pero resulta que non foi así. Quedan, ata que cae San Martiño Pinario, ata que se rende Solís, quedan, tanto Faraldo como os outros, dentro da cidade. E sabémolo porque cando chegan exiliados a Portugal, un dos que vai con eles, morre das feridas. E tamén porque eles, cando chegan a Portugal, póñense a si mesmos, moitos poñen os cargos militares, eles poñen veteranos de Santiago. A batalla na que loitara Faraldo, en todo caso, era Sigüeiro, como pós-veterano de Santiago.
porque quedaches ata o final, e Tamancia, ademais, recolle iso das feridas do que morre en Portugal, o que chega ali. Marcha primeiro para Portugal, despois hai unha amnistía, volven todos para os militares, os que non tiñan cargos directivos, permíteselles volver, pero os que tiñan cargos directivos ainda ten que pasar un ano, e ata o 47 Faraldo non pode volver. E despois, unha vez que está aquí, ven a Galiza as festas de Betanzos, marcha despois para Santander, non sabe moi ben por qué, despois vai, como moi ben estivo investigando o Xuxo Martínez, vai por onde a cociña, un dos seus amigos que está en Andalucía, e queda por ali máis en Madrid, unha temporada até que volve publicar, volve participar na prensa da época, como La Europa, e despois acaba morrendo en Granada. Murguía di que desde que marcha para Portugal que o perdemos, que deixa de pertencernos e que non se volveu a preocupar por Galicia e tal. É unha posición moi cómoda de Murguía desde a época na que está escribindo el, botarlle en cara a esta persoa que tal. Pero bueno, Xurxo indica que posiblemente, porque todos eles teñen que pasan a vivir en Madrid e non pisan o país, que posiblemente sexa un desterro, en plan, volvedes, pero cuidadiño con volver a Galiza nin de coña, porque ídenola liar outra vez ou calquera cousa, entón non podedes volver. E Murguía incluso insinúa que morre en Andalucía por amor, porque estaba enamorado de tal. Bueno, é unha mentira con un mundo, era porque tiña a cociña por ali, que era o seu amigo, e porque tiña relación cos progresistas dali. Hai que velos tamén como que daquela a afirmación progresista e a afirmación nacionalista están moi próximas. Entón, o progresismo español valora moito a Faraldo como un revolucionario que tivo que sufriu as consecuencias do feito. Pero sí que é verdade que volve a apoiar na fame do 53, pouco antes de morrer, cando hai unha fame terrible aquí outra vez, a gran fame, volve a escribir un texto para pedir apoio para a xente que está morrendo ca fame aquí, pero é certo que non volve para aquí. Mesmo nas cartas que escribe xa en Portugal, vai ser vendo unha evolución de un mantemento da postura firme de Ortiz e Maisel situados á frente do goberno de Galiza na revolución e tal, e vas vendo como pouco a pouco buscan o apoio do progresismo español para poder reconducir a súa vida e a súa actividade, porque, é dicir, a miña opinión, creo que se viñeron arriba, creo que eran claramente independentistas, porque yo ves no que están escribindo, que se viñeron arriba vendo todo este movimento, e que despois deronse de conta de agora mesmo temos que intentar encaixar de alguna forma para seguir facendo política progresista dentro do Estado español, se podemos, onde for. Entón, eu creo que a secuencia é claramente esa. Comentan por aquí, bueno, un pouco por facer un repaso, ben explicado, Faraldo falta no panteón dos galegos ilustres, a verdade é que soa moi épico, Dio de Teis, todo isto supón unha revelación dunhas dimensións, eu diría que maiores o que implica o redescubrimento da historia real do Reino de Galiza. É alucinante que non teñamos idea de semellante movimento no país. Faraldo e Buceta deberían de ter estatuas e placas por todo o país, non? Comenta aquí ao final tamén que mantemos aínda o esquema etapista da evolución do movimento soberanista que ubica esta xente nunha escala inferior e previa ao regionalismo, cando estaban ben máis avanzados o que nós agora. Nos agora non sei eu. Eso daría para un debate tamén. A min, de todo isto que vas comentando, non, tamén chócame porque ainda que o que falamos é que, digamos, houve un relato que nos chegou que é ben distinto do que foi a realidade, non? Pero a vez, por exemplo, existía algo tamén na mente da xente, por exemplo, que Castelao, non, que fala de Faraldo como case o primeiro independentista galego, non? Quero dicir, neses nacionalistas tamén tiña que haber, tiñen que ter unha idea que fose máis alá desta idea romántica, non, dun levantamento progresista español, non? Ou como crees ti que pode estar enmarcado? Castelao di iso porque pensa que no 1843, cando hai o levantamento contra Espartero na xunta de Lugo, Faraldo propón a independencia de Galiza, xa o propón antes. O que pasa é que Barreiro cuestiona iso, dicindo que non hai ninguna prova, que ele non aparece na lista de representantes, que en todo caso iría como un asesor. Falando con Xurxo Martínez, que é unha persoa que controla moitísimo da vida de Faraldo, dicíame que non era un argumento ese decisivo, e máis é curioso porque
todo o galeguismo de preguerra acredita que Faraldo propuxo a independencia en 1843 nesa xunta. E Barreiro di que, como non aparecen nas listas de convidados, de participantes, de representantes, que se estivese non quedou constancia. Entón, é probable que participase, que é o que dicía Xurxo, sen ser un dos representantes, porque era moi habitual que fose máis xente cos directamente representantes, e que participase e propuxese algo, porque senón é moi difícil de explicar esa magnitude desa idea. O que sí, que non teñen tan claro, sobre todo a partir dos precursores de Murguía, de que se vai sentando o relato dos mártires de Carral, en 1906 levantan un monumento e todo iso, a medida que ese relato vai callando, vai desaparecendo a outra visión. Sen Bernardo Barreiro sí que vemos claro no 81, 82, que separábase Galicia e España, non sei que, non sei canto, a medida que avanzamos, o protagonismo dos mártires acaba enchendo absolutamente todo. Entón, ou caímos nas barbaridades de decir que Solís era independentista, que non o era, ou minorizamos ao extremo a participación galeguista nos feitos. Entón, creas así unha especie de confusión. A idea de que é independentista Faraldo e da importancia da Revolución Galega mantense, moitas veces non se sabe moi ben por qué, porque non é argumentativamente, se importante é Solís e que o fusilan e que é o líder da revolución, tampouco non ten moito sentido. Pero claro, ves que sí que se mantén a historia, e moitas veces entremesturada co tema de Faraldo na de 1843. Entón, sí que quedou esa historia. O problema é que, claro, toda esa construción, unha vez que acolle Barreiro no 77, pasa pola peneira da ciencia histórica, por chamar de alguma forma, e intenta desmontalo. Barreiro ten a clara vontade, dio el no seu libro, de acabar co mito Faraldo, de destruir o mito Faraldo porque xa non é necesario. Entón, ves que, por exemplo, pinta os 50.000 movimentos militares, ata creo que pon a carta do menú do que comen un día, pero despois diche que Faraldo tiña as ideas moi confusas. Estamos falando dun rapaz de 24 anos que coñecía os socialistas utópicos, que coñece os principais filósofos, que ten unha valoración positiva do Islam nese momento, de feito escribe como ben o Mella, e ademais di os grandes pensadores da historia, e meta Mahoma, ou di grandes contributos na historia de Galiza, e fala da influencia do Islam indirectamente. É dicir, temos que é feminista abertamente, que di que temos que camiñar temos que conseguir a emancipación das mulleres completa, que teñen plena igualdade de dereitos, no ano 1846. Entón, unha persoa que ten semellante capacidade de análise e de coñecemento do pensamento da época, Barreiro di que ten as ideas confusas, que misturan os autores con outros, que repetía o último que lía, e que hai que acabar con ese mito porque ele non foi tan importante, que hai que acabar con ele, que non o necesitamos. Entón, a partir do libro de Barreiro, que ten esa vontade clara, e intenta ser, desde unha perspectiva, en principio, máis científica, acabar con todo iso, a visión cambia radicalmente. Aí sí que marcas un antes e un despois. Todos os libros de texto que temos agora, todo canto hai producido a partir de aí, rompeche completamente esa imaxe. Mesmo pouco antes do libro de Barreiro, a Unión do Pobo Galego facía clandestinamente publicacións reivindicando. No Terratempo, por exemplo, aparecen reivindicacións do 23 de abril, dos mártires de Carral, falaba da Revolución Galega, falaba incluso nalgún texto de independencia nacional, etc. Entón, que a cultura da autonomía veulle moi ben o libro de Barreiro, porque reduce o impacto e elimina a violencia destes feitos. Sobre todo tamén porque nos encaixa moi ben aí. Pasamos a ser como o toque folclórico e romántico. Español máis. Entón, estudamos a produción nova español como 50.000 pronunciamentos, arriba, abaixo, non sei que, non sei canto. Este é un máis, sen éxito, unha chorrada que pasou aquí, que non fixo caso ninguén máis, é que aproveitaron 4 galeguistas para tocar a gaitiña e facer o baile da mulleira. Entón, aí está moi ben, encaixa moi ben aí, pero claro, se te posa a mirar o outro, ademais encántame cando digo eran arroutados románticos, que é como coitados, eran atrasadillos, andaban aí cas súas cousiñas, ou que era polo, non, é que no 33 eliminan as provincias, divídenos en provincias, entón, como son así, somos moi irracionais e moi emotivos, parecémonos moi mal. Entón, non, queremos ser unha provincia única.
e sumámonos ao pronunciamento de Solís para volver ser unha provincia única. Ti mira a animalada Xa, que xa, toda a xa, miña vida por volver ser unha provincia única. A ver, xa. Sí, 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 sí. Vou meter esta última pregunta xa antes de vale. rematar. Di por aquí Santi Cangas. Boas, perdí parte da conversa, unha pregunta un pouco extensa. Mais gostaría de ver se César, bueno, se ti entendes que o proceso que remata na revolta de 1846 non partiría da perca da soberanía durante a francesada, a disolución da Xunta como a volta de Fernando VII e outros momentos ofensiva centralizadora na primeira metade do século XIX. E continúa, comento pois, por unha parte, Ernesto Vázquez Souza entende que o feito fundacional do galeguismo debería retrotraerse ao momento da francesada, a soberanía da Xunta, etc. E que ele mesmo entendeu o provincialismo como unha consecuencia de todo aquilo. Poderíase tecer un relato que ligue un e outro acontecemento nese espazo temporal de 30 anos coa reforma bueno, onde me sale o nome? Bueno, de Burgos polo medio. Javier de Burgos. Javier de Burgos. Sí, de feito, no segundo manifesto, que eu creo que é fundamental, para min é máis importante que o primeiro está detallado todas as medidas que toman, e como parece que Galicia é unha colonia ao principio, é o que sai en todos os lados. Pero o segundo manifesto, que é o que ignora, eu creo que conscientemente Barreiro no seu libro, aparece un vínculo directo coa loita contra os franceses. Di que nós vencemos a Ney, e agora imos vencer a este novo exército que nos invade, nós, que, como povo, derrotámolos, ese orgullo de facelo, loitamos por rescatar un rei, nosos pais, e agora ímolo facer de verdade por algo que importa, que é pan e patria. Entón, ten moitísimo que ver. Efectivamente, marca un punto de arranque total. Por qué? Porque ademais temos que situalo, o que eu dicía ao principio, nas independencias latinoamericanas. As invasións napoleónicas provocan a ruptura dos grandes imperios xa no primeiro momento. Sería imposible as independencias americanas sen invasión napoleónica. E se situamos a afirmación soberana da Xunta de Galiza canda a afirmación da Xunta do Cabildo de Buenos Aires, por exemplo, ou o movimento de Nueva Granada, vemos que son é o mesmo fenómeno. Non primeiro, afirmaste soberanamente en ausencia del rei e despois, dependendo, que é o que variou? As circunstancias que se deron posteriormente. Pero a experiencia da soberanía, da independencia durante a época da francesada influencia moitísimo aos provincialistas, evidentemente. Outra cousa é que Faraldo sexa el mesmo afrancesado. Valora a loita do povo galego contra os franceses porque o seu propio pai loitou contra os franceses e fíxose coñecido por esa loita, pero ao mesmo tempo el prefire a Napoleón que as ideas para el reaccionarias do antigo réxime dos que loitaban dos que promovían a loita contra os franceses. Entón, se lemos o segundo manifesto, imos ver que están as dúas cousas. O orgullo de derrotar os franceses e chamar outra vez o povo a el di desde os vales, desde as montañas, atacar, defender o país outra vez contra os novos invasores, que é o exército de la Concha, que nos envía a Madrid, é o exército español, ese orgullo de loita contra os franceses, e ao mesmo tempo hai unha jabanza de Napoleón no propio texto. De como se tivésemos Napoleóns ou Xulio Césares, non pasaría isto. Pero como temos, é unha crítica indirecta a Espartero e a Narváez, como temos cómodos e Calígulas, emperadores mal vistos pola historia, tivemos que aprender a ser libres. E sucede isto. Tivemos que separarnos, liberarnos do seu xugo. Entón, eu creo que hai unha relación moi directa, sí. É moi evidente porque ademais dino eles. Bueno, nesta hora e 20 que levamos, estamos tocando moitísimas cuestións, non? Que eu penso que igual pois para a xente pode, claro, darlle unha volta á cabeza completamente a idea que tiñan, non? Estamos tocando cuestións que son moi importantes e que, como comentaba, non, ao comezo, si que de algún xeito nestes anos estás a ser pioneiro e referente, non, nesta divulgación, non? Como comentábamos tamén antes ao comezo, facendo unha impugnación ao relato clásico que tiñamos, non? Entón, a pregunta que se tiña xa para rematar é se ti tes en mente pois poder, que é unha pregunta que tamén facían ao comezo de todo, sacar un libro con todo isto, documental, que, por certo, hai un
pequeno documental que deixei antes ao comezo polo chat, que fixeches ti sobre estes sucesos, non? Pero se tes en mente, pois, poder trasladar todo isto ao libro ou a un formato mediante palestras, documental, etc., non? Ben, o documental do que falas é un vídeo que fixen para o meu alumnado, para que houvese algún tipo de recurso para poder explicar isto que fixese un pouco atractivo, porque empezar co contexto do rexurdimento da forma que se empeza normalmente a mí parecíame que era totalmente... Agora mesmo era incapaz de facelo xa por principios, entón quería facer algo que servise para iso. Agora mesmo estamos... Deixeino aí polo chat, por certo, a xente se pode velo, está aí o enlace. Si, continua. O que estamos a facer agora en fase xa de planificación é un documentario moito máis ambicioso, ben feito, evidentemente, no que queremos misturar entrevistas con especialistas de distintos ámbitos, ademais, sobre o período, localizacións, e queremos ir aos sitios e velos, e tamén queríamos gravar recreacións en plan cinematográfico de determinados momentos para ilustrar o documentario. Tamén con animacións, movimentos en mapas ou escenas que son difíciles de recrear. Démonos un prazo de 2 anos para facelo, a ver como nos sai. Tamén, simultaneamente, comecei a facer o libro sobre esta cuestión desde o meu punto de vista, con toda a documentación que hai. O que pasa é que hai semellante cantidade de documentación que fun acumulando cos anos que darlle un sentido comprensible e seleccionar é o que máis tempo me está levando agora mesmo. Tamén me falta, incluso, por exemplo, hai cousas que ainda non accedín a elas e que sei que hai material maravilloso, como un xornal portugués no que se publicaron os comunicados de Faraldo Ortiz no exilio, explicando como foi a revolución e cousas así, cal é desde a súa perspectiva. E da que só temos cachos na prensa española, que porque estaba censurado, non podían sacar o comunicado inteiro, entón fanche unha especie de resumo sobre o que decían eles, pero eu quería ver os textos enteiros porque creo que vai cambiar tamén moito a imaxe do asunto. Entón, sí que estamos facendo iso, dá un choiazo tremendo, pero é o que nos queda. Eu creo que en 2 anos que sí que daremos feito documental e o libro ao mellor 2, 3, porque queríamos facer unha cousa completiña tamén. Bueno, que fosse difícil de contraargumentar. Sí, eso é dicir un libro, un documental dixe moi fácil, pero logo poñerse a facelo eso leva moito tempo, e máis partindo casi dende cero, porque non hai tanta información sobre isto. Sí que, claro, a min viñame a mente tamén aí a longo prazo, pero claro, por pedir que non sexa, que sí que molaba pois que ter unha especie de página web na que poidamos ter nalgún momento acceso directamente a este documental, aos teus artigos, tamén a toda esta documentación que hai da época, que poida estar tamén catalogada, pero sí que, quero dicir, polo menos estás poñendo as primeiras pedras, non? Para construir todo isto e estaremos atentos non a ese documental e a ese libro. Din por aquí que queremos camisolas tamén. E comentan estilo documental de Xoán Xesús González. Pouco sei, pode ser. E tamén preguntan da receptividade do teu alumnado con ese pequeno documental. Pois foi variando. Algún grupo gustoulle moito e outros aburríronse moitísimo porque o fixen moi longo. E tamén estive pensando en facelo en cachos, porque eran 5 chaves da Revolución Galega. E a verdade é que dixen ao final, bueno, tampouco é tanto, pero eran 27 minutos, e dependendo da idade do de terceiro, por exemplo, eu creo que sufriron, e en cambios de cuarto valoraron moi positivamente. Tamén eran grupos moi diferentes, entón... E agora tes o fenómeno tamén TikTok, Reels e tal, que están cada vez máis acostumados a ver vídeos moi curtos, non? E xa irse a vídeos... A mí pásame porque teñome pedido conversas por anacos, non? Porque dicían, que os rapaces pos un vídeo de máis de 5 minutos, custa e tal. Entón, bueno, entendo que... E tamén que nesas idades, ás veces, as túas inquedanzas, intereses e tal son outros, pero, bueno, son cousas que van quedando aí, non? Sí, quedan, despois compróbalo. Claro. Pois nada máis, bueno, comentar, como houve xente que entrou agora, que mañá vades ter estas conversas a subida a Spotify, iVoox e YouTube. Eu sí que podría pasarme facendo
moitísimas preguntas durante outra hora máis, pero eu creo que é mellor deixalo aquí, porque quedanos unha conversa introductoria e que podedes complementar con todos os seus artigos que hai este documental e máis información, non? Entón, nada, pola miña parte, darche as grazas por vir aquí, xa levaba tempo querendo facela, pero ao final, por unha cousa por outra, pois non chegou ata o de agora. Como digo, darche as grazas, parabenizarte tamén, joder, por este traballo que é impresionante, eu levo seguindo especialmente polo que publicas en Twitter, estes pequenos chíos, non, dende hai tempo, xa digo, a min, seguramente a máis xente que está no chat, destrozoume completamente os esquemas que tiña, entón tiven que empezar tamén de cero a ler todo o que ti mostrabas, non? Pero creo que é un traballo importantísimo e moi necesario, e xa digo, darche as grazas vir por aquí, e agora que sei que onde vives, pois tamén nos veremos fai por Moraña, tamén para tomar algo. Di a verdade, o rollo é porque o alcalde de Moraña foi o represaliado e a tua familia de Moraña tamén. Claro, Osta, que fíxate que, claro, aparte que tes a imaxe non das cidades Compostela, Coruña, Vigo, non sei que, e de golpe sai aí Moraña, non? Mostra que tamén as pequenas vilas tiveron un papel, non? Bueno, e pequenas vilas, aquela época Moraña, tamén hai decir... Aldea, seguro, vamos, nada. Claro. 4 casas aquí mal postas. Pois Sí. agradezuche moitísimo, de verdade, paseime xenial, encántame falar deste tema, supoño que se me notará, Sí. ademais, sabes que te sigo nas redes e tamén me gusta moito o traballo que estás facendo e felicítote por el porque é moi necesario. Pois nada, eso, novamente, joder, darche as grazas, eso, seguimos en contacto, eu vou a despedir a conversa, así que deixamos de marchar xa, que son as 10:30 pasadas, e nada. E seguimos en contacto para ese futuro documental e libro. Pois moitísimas grazas. Graciñas. Chao. Vamos alá. Bueno, espero que vos gustase. A verdade é que é un tema interesante. Eu, como todos estes temas, nos que estou reaprendendo, non? Pois cústame moito sintetizar as preguntas porque quero preguntar por moitísimas cousas xenéricas, concretas, pouco de todo, non? De feito, teño aí anotadas 5 preguntas máis, pero bueno, eu creo que é mellor así, pero un tema super interesante e que xa o que dicíamos, non? Cuestiona completamente o relato que tiñamos a todo día de hoxe e que esperamos que todo isto pois contribúa, non? Tamén esta conversa contribúa de nosa perspectiva, dende nosa posición humilde, non? Pois que contribúa a poder darlle impulso, visibilidade e que vos poida chegar toda esta información e a raíz dela, pois vos tamén podades comezar a investigar, non? Antes de deixalo, dicir tamén que o vindeiro martes, 2 de xullo, ás 9, vamos ter unha nova conversa. Van a estar varias persoas que forman parte do proxecto Habitar o Baleiro, que é un proxecto que pon en valor, que dá a coñecer, non? O rural, tanto as súas problemáticas, como pode ser o despoboamento, os lumes, o abandono da vida rural tradicional, pero tamén esas novas formas de vida no rural, tamén da etnografía, das tradicións, da mitoloxía, todo o que hai asociado, non? O rural, o entroido especialmente, vamos falar diso, e unha das persoas que van a participar é Brais Lourenzo, que seguro que coñecedes polo seu traballo como fotógrafo, e xa digo, vai ser o vindeiro martes ás 9, eu animo vos pois a participar porque creo que vai ser un tema moi interesante e que ven agora pois porque están a desenvolver unha exposición no Museo do Pobo Galego, non? Como dicía antes, mañá teredes todo isto subido e nada máis, darvos as grazas por estar aquí nesta conversa que creo que xa é a 113, 114, darvos as grazas tamén, como comentaba, por todo o apoio que hubo esta semana nas redes sociais con todo o tema do San Xoán, e nada máis, seguimos en contacto, vamos cear, te de boa noite, e graciñas. Chao.